Saludos, bienvenidos. El mercado del alquiler de vivienda no habitual en la provincia de Ourense ha experimentado un notable crecimiento económico, alcanzando un volumen de negocio anual de 14 millones de euros. El Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ha ratificado punto por punto la condena contra el alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, y el propio Concello por hundir la salud de la ex jefa del negociado de comercio, Estela González. Y los participantes en el programa Conecta con Galicia no Camiño iniciaron su ruta esta mañana en Ourense. Comienza aquí nuestro informativo. El alquiler temporal moviliza al año 14 millones de euros en la provincia. La irrupción de sociedades y el turismo disparan en Ourense un sector cuyos ingresos mensuales duplican los del arrendamiento habitual. El mercado del alquiler de vivienda no habitual en la provincia de Ourense ha experimentado un notable crecimiento económico, alcanzando un volumen de negocio anual de 14,28 millones de euros. Estas cifras confirman que el negocio no deja de crecer al registrar un repunte del 26,7% en solo 12 meses. El impulso registrado por el sector responde tanto a la ampliación de la oferta disponible como al acelerado encarecimiento de los precios. La provincia de Ourense suma ya 1.730 viviendas declaradas bajo esta tipología, un 8,5% más que las 1.594 del año anterior. A diferencia del arrendamiento tradicional, Hacienda agrupa bajo la categoría de uso no habitual a cualquier contrato en el que el inmueble no constituya la residencia fija del inquilino, siendo la gran mayoría viviendas de uso turístico. En este último caso, no obstante, cabe señalar que una buena parte de la oferta ya no está en manos de particulares, sino de sociedades creadas expresamente para la explotación de estos pisos. Junto a esta oferta turística conviven los alquileres de temporada para universitarios en el campus de Ourense y las estancias de profesionales desplazados por trabajo. La creciente profesionalización del sector impulsa las tarifas al alza y sitúa la mensualidad media en los 887 euros. Esta cifra duplica ampliamente los 409 euros que se pagan por un arrendamiento residencial permanente, donde el metro cuadrado cotiza a 4,9 euros frente a los 9,7 de la oferta temporal. El Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma la indemnización de 48.685 euros a la ex jefa de comercio por el acoso laboral sufrido y avala que el Concello incumplió de forma sistemática la prevención de riesgos laborales. El Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ha ratificado punto por punto la condena contra el alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, y el propio Concello por hundir la salud de la ex jefa de negociado de comercio, Estela González. La justicia gallega confirma que la administración local vulneró sistemáticamente las normas de prevención de riesgos laborales y obliga al pago solidario de 48.685 euros a la trabajadora para compensar los graves daños morales sufridos y su tiempo de incapacidad temporal. Además, impone a los recurrentes el pago de las costas del proceso, fijadas en 750 euros por cada recurso. La resolución, no obstante, no es firme y el Gobierno municipal prevé recurrir en casación ante el Tribunal Supremo. La resolución judicial del Alto Tribunal rechaza uno por uno los 31 motivos esgrimidos en los recursos presentados por el alcalde y por el propio gobierno local. En sus hechos probados, la sentencia relata cómo Jácome sometió a Estela González a insultos y humillaciones constantes, llegando a referirse a ella delante de otros compañeros de trabajo con términos como inepta, inútil o subnormal. La presión psicológica en la oficina era tan asfixiante que los testigos confirmaron que la jefa de servicio llegaba llorando a su despacho. El regidor ordenaba continuamente a sus concejales del área que la forzaran a firmar informes improcedentes o a paralizar expedientes a su antojo. El equipo de gobierno fue vaciando de competencias a la funcionaria de forma deliberada. La campaña de acoso alcanzó su pico de tensión cuando Estela González concurrió en el número 10 de la lista del Partido Popular a las elecciones municipales de mayo de 2023, aunque finalmente no logró acta de concejala. Con esta ya son 3 las condenas por acoso laboral que acumula el Concello bajo el mandato de Gonzalo Pérez Jácome. Este fallo se suma al de la intendente jefa de la policía local, María Barrera, cuyo acoso, amparado públicamente por el propio regidor, ya ha sido ratificado por el Tribunal Supremo, y al del interventor municipal, Gonzalo Alonso, a quien la justicia también dio la razón recientemente por la situación degradante sufrida en su puesto. Ana Méndez di que asume a candidatura á alcaldía como compromiso coa súa cidade, convencida de que Ourense necesita moito máis do que ten agora mesmo, sobre todo un goberno que sexa capaz de cooperar co resto de administracións para non seguir perdendo importantes proxectos. Comparecencia hoxe ante os medios da candidata á alcaldía dos Populares de Ourense, Ana Méndez. Di que asume este novo reto como un compromiso coa súa cidade, convencida de que Ourense merece un goberno que planifique e sexa capaz de cooperar co resto de administracións. Eu todos estes casi 3 anos, 2 anos e medio que levo como voceira do grupo municipal e como presidenta da xestora, que levamos, non paramos, estivemos recorrendo todos os días os barrios, falando cos veciños, escoitando a todas as familias, comerciantes, autónomos, asociacións. O que sempre saquei e o que sempre saco en limpo é que Ourense, que temos moitísimo potencial, pero que desgraciadamente levamos moito tempo desaproveitando. Eu persoalmente e todo o Partido Popular en conxunto non nos podemos resignar a que estas oportunidades sigan pasando de longo. Non podemos aceptar como normal que se perdan investimentos todos os días e que se atrasen proxectos importantes, ver como outras cidades avanzan mentres Ourense, mentres a nosa cidade queda estancada. Méndez asegura que quere ser alcaldesa de toda a veciñanza, mesmo de quen nunca votou ao Partido Popular. Aposta por un goberno que resolva de verdade os problemas da xente, que dea explicacións e deixe de poñer excusas e que sustitúa o ruído e o espectáculo por unha xestión real. A cabeza de lista do Partido Popular criticou tamén o anuncio feito por Jácome dun novo bono de 100 euros para antes das eleccións. As medidas puramente electoralistas de este alcalde, pois parécenme bastante obscenas. Está claro que o comercio da nosa cidade, o comercio local, non precisa un bono de 100 euros cada vez que hai eleccións, un día ao ano, eso está clarísimo, con un gasto ao ano dunha persoa, con eso non se mantén un comercio durante todo o ano. O Concello ten que estar sí ou sí os 365 días e o único que fai é decide un bono comercio, que vamos a ver, esto estamos falando de hipótesis, porque agora mesmo el soltouno un día no pleno, pero logo despois veremos a ver o que fai, porque de momento os orzamentos pois siguen sin aprobarse. Con respecto ao feito de que quedara deserta a concesión da cafetería do Posío, Ana Méndez teno claro. O normal era que se fixera a licitación con tempo suficiente para que, tan pronto como se abrira o Xardín do Posío xa para a xente, que a cafetería estuvera aberta. Eso non se fixo, o concurso quedou deserto e agora hai que presentar, hai que sacar outra vez a licitación. Entón, veremos a ver si esa cafetería vai abrir ou non, porque co paso que vai non as teño eu todas comigo. Recepción esta mañá aos 20 novos axentes que chegan á comisaría de Ourense como reforzo do Corpo Nacional de Policía. Vanse integrar na nova unidade de prevención e reacción. Acto de benvida na comisaría aos novos policías que se van unir ao persoal fixo e as 8 policías en prácticas que terminarán a súa formación en Ourense. Os novos policías que hoxe se incorporaban formarán a nova unidade de prevención e reacción xunto a 11 efectivos máis que xa desenvolven o seu labor na comisaría unha vez chegue a dotación de material, mentres farán funcións de seguridade cidadá. La Comisión Interuniversitaria de Galicia ha publicado el tercer llamamiento de matrícula universitaria. Aunque algunas notas de corte han variado ligeramente con respecto a la semana pasada, el número de grados con vacantes en Ourense continúa siendo el mismo. De las 24 titulaciones que oferta el campus, 15 están ya cerradas, pero las 9 restantes todavía tienen plazas para alumnos que quieran matricularse. Se trata de una buena noticia para aquellos estudiantes que tuvieron que presentarse a la convocatoria extraordinaria de la prueba de acceso a la universidad. En el próximo llamamiento, que se publicará este viernes 24 de julio, los que se examinaron en la repesca podrán formar parte por primera vez de esas listas. Os participantes no programa Conecta con Galicia no Camiño iniciaban a súa ruta pola Vía da Prata en Ourense esta mañá. Son os participantes no programa Conecta con Galicia no Camiño, unha proposta da Secretaría Xeral de Migración dirixida a mozos e mozas de orixe galega ou descendentes de persoas emigrantes galegas que residan no exterior. Empezar a mañá cun conxunto de mozos que veñen de moitos países distintos de América, de Argentina, de Uruguai, de Brasil, de Venezuela, de Cuba, de México. Todos eles son galegos, son fillos, son netos xa de emigrantes galegos, pero volven á súa terra para reconectar, para manteñer esos vínculos fortes e, por que non, ao mellor no futuro decidir facer aquí o seu proxecto de vida. Boa maneira de facelo? A través do Camiño de Santiago. Desde aquí acompañámolos neste primeiro tramo, cruzando esta nosa bonita e histórica Ponte Romana. Desde aquí arrancan esta Vía da Plata, este camiño mozárabe, teñen por diante máis de 100 quilómetros para chegar a Santiago de Compostela e, por suposto, alí recibir a súa Compostela. Nestos días podrán disfrutar da nosa provincia, poderán visitar outros lugares de Galicia. Esos 40 mozos, cando se marchen de aquí, conocerán perfectamente a nosa terra, terán convivido coa nosa xente en todo o ámbito rural por os diferentes lugares donde foran pasando e, por suposto, van coñecer esa magnífica Galicia natural. Do mesmo xeito, noutro rincón de Galicia, ao lado do mar, en Vigo tamén hai outro grupo de galegos que tamén estará facendo o mesmo. Neste caso, eles van a facer o camiño portugués e todos confluirán dentro de moi poucos días en Santiago de Compostela para rendir honra ao noso apóstol. O programa ten por finalidade facilitar aos participantes o enriquecemento persoal a través da realización de actividades que lles procuran un maior coñecemento do territorio e da situación sociocultural actual de Galicia a través do percorrido de distintos tramos do Camiño de Santiago ata chegar a Compostela e doutras actividades complementarias. Bueno, pues tenemos el grupo dividido en dos. Aquí tenemos en Orense un grupo de 45, 50 chicos más o menos que van a hacer el camino de la Vía de la Plata. Y despois temos en Vigo outro grupo de outros 50 que van a facer o camiño portugués. Arrancan hoxe, así que hoxe estamos de contentos e frescos e agora empezamos a facer o camiño, que é un pouco duro, pero ídelo pasar moi ben. Aparte xúntanse este ano moi moi importante, xúntanse de todos os países. Antes estaban por países, os argentinos dun lado, os uruguaios do outro. Hoxe están todos xuntos, están aquí os uruguaios, os argentinos, venezolanos, cubanos, e eso é eso que vai facer que esta convivencia sexa aínda mellor aínda ca do ano pasado. Así que espero que sexa un bo camiño. Para moitos dos participantes, este programa representa a primeira oportunidade de visitar Galicia e de reencontrarse coa terra dos seus devanceiros. Hola, mi nombre es Paola Colmenares, vengo de Caracas, Venezuela, y mis expectativas son muy elevadas, ya que me han contado mucho de este camino y más allá de eso, el deseo que uno le pide a Santiago, si te lo cumple, tienes que venir acá a cumplir con esa promesa haciendo el camino. Entonces estoy muy feliz y espero pronto en un futuro volverlo a hacer. Muchas gracias. Me llamo Lola, vengo de Argentina. ¿Qué más? Y mis expectativas, nada, buenas. Creo que vamos a poder ir a buen ritmo. Hola, ¿cómo están? Gente de todos lados. Me llamo Agustina Salgueiro, vengo a hacer el camino de Santiago y venimos muchos de acá a recorrer un poco más de lo que es España. Y bueno, nada, ojalá vengo a Uruguay y bueno, nada, ojalá sea un buen camino y nada, que nos vaya bien. Bueno, hola, soy Manuel, vengo de Argentina, Mar del Plata. Y nada, esperemos pasarla bien hoy y hacer mucho trekking. Hola, me llamo Germán, vengo de Cuba, La Habana, y bueno, como expectativas para el camino tengo disfrutar del paisaje y pasar las vacaciones. Bueno, buenos días, yo soy Joaquín de Montevideo, Uruguay, y bueno, muchas expectativas, que ver lindos paisajes, lindas zonas y bueno, mantener un buen ritmo y estar con todo el grupo y pasar un lindo momento. No, nunca vine a Europa, primera vez, así que bueno, sorprendido para bien, porque es muy bonito todo, la verdad. Hola, soy Valentina Rivera, vengo de México. No es mi primera vez en Galicia, pero sí mi primera vez haciendo el camino y estoy muy, muy, muy emocionada. Hola, mi nombre es José Santos, estoy en el camino de Galicia, estoy muy emocionado y tengo altas expectativas con el camino. Espero pasarla bien y emocionado por lo que se viene. Gracias. ¡2, 3! Galideportes San Cibrao 2026 é unha proposta dirixida á mocidade do municipio para gozar do verán a través do deporte, a convivencia e as actividades ao aire libre. Durante o campamento desenvolvéronse diferentes propostas deportivas e culturais adaptadas ás distintas idades dos participantes: fútbol, baloncesto, atletismo, natación, waterpolo, boxeo, sendeirismo, música, baile. E se lles preguntamos cales lles gustaron máis. Del fútbol. La piscina. Tienen actividades pues bastante originales. La piscina. Y también me gustó el fútbol. A mí la piscina. Y a mí también. La piscina y los hinchables. Y el parque acuático. Los hinchables. ¿A alguien le suena esto? Unos calcetines. La piscina y esto del golf. ¿No? Vóley. Voleibol. Vóley. Vóley. A mí la piscina. Y a mí los monitores. E falando de monitores, o certo é que todos quedaron encantados con eles. Son todos muy majos. Sí, muy buenos todos. Sí, suelen ser todos majos. Son majísimos. Son super majos. Son super buenos. Cada día ao chegar había xa elaborado un planning que cumprir cun montón de propostas divertidas. Cada año es una nueva experiencia, son nuevos retos, nuevas actividades, pero siempre intentamos dar todo de nosotros para que los niños disfruten y también nosotros, ¿eh? <laughs> Todos los días piden fútbol, es un clásico que nunca falla, pero siempre intentamos como variar y balonmano, fútbol, baloncesto sobre todo también. O obxectivo principal é fomentar valores como o compañeirismo ou o respeto pola natureza, a convivencia, o traballo en equipo e os hábitos saludables. Compañerismo, respeto, mucha lealtad, por así decirlo, a sus amigos y nada, que intenten dar siempre su verdadero yo. Cuando vienes el primer día siempre vienes con ese miedo de socializar, aunque a pesar de estar muchos años aquí los niños siempre se conocen, siempre hay alguno nuevo, Pero nada, a pesar a pasar los días y demás, siempre coinciden todos en todo. Do 29 de xuño ao 17 de xullo, de luns a venres de 9 da mañá a 1:30 da tarde, preto de 230 nenos e nenas nados entre os anos 2010 e 2020, ou sexa, entre 6 e 16 anos ou que cumprirán os 6 durante 2026, todos eles do Concello de San Cibrao das Viñas tiñan unha cita con Galideporte. La verdad es que ha sido una edición multitudinaria, como digo yo, porque pasamos de los 215 aproximadamente, 215, 220, y la importancia la tiene en el poco tiempo en el que se agotó la inscripción. Nosotros ya cuando llega a los 200 empezamos a paralizar las inscripciones porque ya mucho más niños de 200 no somos capaces de manejar y bueno, yo creo que en el mismo día en el que abrimos la inscripción, en horas, se llenaron los 200 participantes. Esa fue la diferencia fundamental con otros años, con lo cual lo que deducimos es que es un campamento que le gusta a los niños, a los padres y que claro, que al final pues quieren venir. Os grupos organizáronse por franxas de idade para garantir unha mellor adaptación das actividades. A maiores, o campamento contou cun servizo de conciliación para facilitar a organización das familias polas mañás de 7:30 a 9 e ao mediodía de 1 a 2:30. Somos un concello con muchos niños, con casi 1000 empadronados entre 0 y 18 años y que tenemos que dar cobertura, por supuestísimo, bueno, pues a que los niños en época estival disfruten y también sus padres lo tengan como una forma de conciliación. O requisito para poder inscribirse era estar empadroados no concello ou ser fillos ou fillas de pais e nais ou titores empadroados en San Cibrao das Viñas. As actividades leváronse a cabo en diferentes instalacións e espazos municipais como as de Ponte Noalla, Souto Penedo ou mesmo a área recreativa da Boutureira. O Carballiño celebrará esta edición número 64 da Festa do Pulpo con máis de 40 actividades durante 3 semanas de diversión, música e cultura. A programación arranca esta fin de semana coa terceira mostra de viños na que participarán 9 adegas. O Concello do Carballiño prepárase para gozar da edición número 64 da Festa do Pulpo. Este ano inclúe máis de 40 actividades durante 3 semanas de celebración. A programación comeza este mesmo venres, día 24, coa terceira edición da Mostra de Viños e remata o día grande, o domingo 9 de agosto, coa Festa do Pulpo. Milleiros de persoas vanse dar cita ao longo destas semanas na vila para gozar da tradición, da gastronomía e da cultura. As entradas para xantar no recinto oficial da Festa do Pulpo sairán á venda o próximo martes día 28 ás 9 da mañá. As persoas interesadas deben acudir á planta baixa do Concello para adquirilas. Cada entrada custa 50 euros. Por outra banda, o prazo para inscribirse no concurso da Festa das Camisetas xa está aberto e finaliza o próximo 5 de agosto. O martes día 4 vaise celebrar unha das datas máis importantes da programación, a elaboración da tapa de pulpo máis grande do mundo. Un ano máis, pulpeiros e pulpeiras da Asociación do Carballiño enfrontaranse ao reto culinario na Praza Maior a partir das 8 da tarde. Xa o domingo, día grande, celebrarase a edición 64 da Festa do Pulpo a partir das 11 da mañá. Ademais dos postos de artesanía e das tabernas e pulpeiras, non faltará a música. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más Noticias Ourense.